O Concello da Pobra destinará aos preto de 60.000 euros do post social da Deputación da Coruña a seguir sufragando 4 programas que ten en marcha dende hai anos o Departamento de Servizos Sociais en beneficio dos colectivos máis vulnerables ou en risco de exclusión social. Un programa deles lle chamamos Comedor sobre Rodas. Este programa consiste en levar diariamente en liña quente comida elaborada no mesmo día a persoas a seus domicilios. Este programa ten uns obxectivos, ten varios obxectivos, non só pois que teñan unha boa alimentación esas persoas que o precisan por múltiples cuestións, porque viven solas ou porque seus fillos traballan e nese momento non os poden atender, sino que tamén nos sirve para pois un pouco ver se pasou algún tipo de incidencia en esas persoas que podan vivir solas. Como ben dicen, é unha liña quente, un catering que levamos todos os días, que consiste pois en 2 pratos e postre adaptado pois ás necesidades de cada persoa. Despois, dentro deste apartado, temos outro programa que é a Cesta da Compra. Nos levamos mensualmente unha cesta da compra que abarca todo tipo de produtos, tanto en fresco como produtos de almorzo, de limpeza, etc., pois a familias que non só precisan, sino que tamén forman parte de outros programas de intervención dentro da Concellaría de Servicios Sociais. Ademais destes 2 programas, resérvanse partidas para as axudas puntuais de emerxencia, así como o alugueiro da vivenda de emerxencia social. As axudas de emerxencia son axudas económicas que a que teñen dereito pois persoas que están pasando pois unha situación determinada, concreta, pois de apuros económicos e que ao mellor pois non poden facer frente a un alugueiro ou outro tipo de cuestións como é comprar unhas lentes, uns audífonos, pagar recibos de a luz, etc. E despois, por último, tamén levamos o que é o alugueiro da vivenda de emerxencia social. O financiamento destes 4 programas ascende a 62.000 euros, dos que a Deputación achega 57.000.